A Garda Civil de Boiro informou da desarticulación dun punto de venda de droga en Noia e a detención de 3 persoas, 3 homes e unha muller, no marco da denominada Operación Patineta. A investigación iniciouse a primeiros de ano, tras ter coñecemento da existencia deste punto de droga, o que ao parecer acudían toxicómanos durante todo o día para mercar a súa dose, o que xeraba unha importante alarma social na zona. Segundo informaron fontes do propio Instituto Armado, os 3 detidos empregaban habitualmente bicicletas ou patinetes, de aí o nome da operación, para a entrega dos estupefacientes, tratando así de dificultar a labor policial. No rexistro efectuado na súa vivenda, os axentes atoparon tamén numerosos obxectos procedentes de roubos cometidos pola zona, entre os que se atopaba unha caixa registradora subtraída días antes nun establecemento hostaleiro da localidade, valorada nuns 10.000 euros. Boa parte dos efectos intervidos xa lle foron devoltos aos seus lexítimos propietarios e outros seguen nas dependencias policiais para seren reclamados. Os 3 prendidos están acusados dun presunto delito contra a saúde pública e outro de receptación de efectos roubados.